Correo. Ola, que lle pedirías a unha enerxética? Que non me falle cando queira ver o último episodio da miña serie. E que máis? Que me axude a preparar esa receita da miña avoa. E iso é todo. Tamén quero entender as facturas. Voilà. E poder controlar a temperatura da miña casa dende onde queira. Algo máis? Sí, que axude a aforrar ás familias que máis o precisen. Resumindo, a unha enerxética pedímoslle que estea aí, sempre conectada ás nosas vidas. Naturgy.